Ingrid golpea con forza Galicia. O 112 informa de máis de 700 incidencias, sobre todo na rede viaria afectada pola neve e a saraiva, desprendementos e a caída de árbores. Non houbo que lamentar feridos de gravidade. O xeo afectou tamén os trens de longa distancia con destino Galicia, que sufriron importantes retrasos. Unha xornada que tamén estivo marcada polos avisos no litoral. Desta hora é laranxa aí. Os camioneiros xa poden circular pola rede principal de estradas en toda a Galicia con certa normalidade. Fiquei aparcado ao quilômetro 75 da A52 por 26 horas. Es cuando nos han dado salida a todo. Avisaban do temporal e demais, arrea, pero bueno, pásase ben tamén. Roupa térmica para non pasar frío e poder disfrutar. Susto este mediodía na Coruña. Un home atrincheirouse na súa vivenda despois de disparar varias veces cunha pistola contra o edificio de enfronte. Foi o mediador da Policía Nacional quen o convenceu para que se entregase. A rúa estivo acordoada durante varias horas. Non houbo detencións. Trascendeu que a pistola finalmente era de aire comprimido, sen perigo real. Era unha persona trincherada que había disparado e que entón pois foi cando deixaron a todo o mundo que non pasara, porque evidentemente corría un riesgo pasar por ali. Crime machista en Málaga. Unha muller de 33 anos que constaba no sistema Bioxen foi asasinada diante dos seus 3 fillos menores de idade. O sospeitoso é a súa exparella, que tiña unha orde de afastamento e se entregou despois do homicidio. Dende a 1 do mediodía, Renfe e Adif suspenderon o servizo de rodalíes en Cataluña ata que poidan garantir a seguridade. Os traballos para restablecer o servizo complícanse por un novo desprendemento de rochas nas vías na provincia de Barcelona, que obrigou a cortar a circulación. Esta tarde volveron saír de a cabalo os xenerais do Ulla, unha parodia dos enfrontamentos armados que tiveron lugar na época da invasión napoleónica. Nos enfrontamentos verbais, coñecidos como atranques, fan burla de distintos asuntos locais. Logo escoitamos algúns deles. Saúdos, que tal? Boas noites. Os camións volven circular entre Galicia e Meseta sen problemas. Nas principais vías de comunicación non hai restriccións e tras horas complicadas, os camioneiros hoxe foron volvendo a ruta dende primeira hora. É certo que na autovía A6, o seu paso por Pedrafita, houbo cortes puntuais, pero desta hora a neve deu unha tregua, tamén na A52, e as estradas están despexadas grazas ao traballo arreo das quitaneves. Imos primeiro ata Pedrafita con Demetrio Morenza. Sí, ese traballo intenso precisamente dos operarios con esas máquinas quitaneves ao longo de todos estes días, de día e de noite, permite que podamos circular con certa normalidade, tranquilidade, todas aquelas persoas que nos desplazamos. Volve a normalidade despois de que ao longo tamén desta xornada se volverá a prohibir durante momentos ao longo da mañá, da última hora da mañá, o paso dos camións pola A6 debido á nevarada forte que caiu contra as 12:30 da mañá. Foi un corte que durou apenas uns minutos, logo xa se volveu reabrir. Moitísima xente a que se desplazou ao longo desta xornada ata aquí, ata Pedrafita, para disfrutar dunha xornada aquí na neve. De feito, chegou a haber algunhas complicacións de tráfico no que aquí nesta zona para poder aparcar. Agora, como dicíamos, normalidade absoluta aquí na A6, eso sí, con medidas e con precaución circulando, porque a situación continúa a ser delicada. Unha normalidade tamén que se estende a outras zonas, como por exemplo en Ourense, onde está a nosa compañeira Andrea, onde ali tamén todo apunta que xa volve todo un pouco a normalidade. Iso é, Demetrio, aquí na autovía das Rías Baixas, na 52, tamén temos completa normalidade na circulación despois de días complicados nas estradas polo paso da borrasca Ingrid. As restriccións que tiñan os camións foron restablecidas esta mañá pola Dirección Xeral de Tráfico e isto provocou que centos de camioneiros quedasen retidos en estacións de servizo entre Zamora e Ourense, pero agora xa poden, como dicimos, circular con normalidade. E iso sí, as autoridades seguen chamando a precaución ao volante porque, din, algúns treitos aínda poderían quedar restos de neve ou de xeo. Despois dunha mañana que aínda se rexistraron numerosas incidencias por mor da neve da Sarabia do Xeo, o último parte do 112 recolle en total 160 avisos nas últimas horas. O temporal foi amainando e a cota de neve subiu ata os 1000 metros. Con todo, a primeira hora da tarde, rexistráronse accidentes como este en Vigo, onde un camión saíu da vía e bateu contra o valado de seguridade. Non houbo feridos.
A situación nas estradas desta hora é de normalidade, pero para sair ou entrar en Galicia hai que transitar con precaución, tanto pola A6 ao seu paso por Pedrafita do Cebreiro como na Gudiña, na A52. Os camións puideron volver circular desde primeira hora, salvo momentos concretos onde a Garda Civil de Tráfico lles restrinxiu a circulación por nevaradas intensas, pero puideron reanudala de contado. O estado do mar tamén mellorou algo, e desta hora a EMET xa non mantén activo o aviso vermello por fenómenos costeiros, senón laranxa, pero mañá volve complicarse. Todo o litoral da provincia da Coruña e a Mariña estarán de novo nunha situación de perigo extraordinario, con ondas de 8 a 10 metros e ventos de forza 8 e 9. Ben, pois a provincia de Ourense está sendo unha das máis afectadas. Prácticamente todas as localidades por riba dos 500 metros amenceron cubertas pola neve. Nas estradas houve algunhas saídas de vía, pero sen feridos. A maior dificultade estivo na rede secundaria e no acceso a algunhas aldeas. Emborcado tras unha saída da vía na A52, así quedou un vehículo da Garda Civil. Ocorreu a primeira hora da mañá, á altura da Bavides, no concello ourensán de Trasmiras. Male a aparatosidade, os axentes saíron polo seu propio pé sen danos. As condicións climatolóxicas eran especialmente adversas, sobre todo na rede secundaria da provincia de Ourense, onde circular facíase complicado. Casi non collelo, porque pillemos a compra, pero senón... No. Hai 40 cruces por esta carretera que se ven chor de neve, pero bueno, os quitanieves tamén hai que entender que non dan a máis. E sen parar estiveron todas as xornadas máquinas quitaneves para limpar as vías que levan ás aldeas. Quitaneves do Concello que vai polas aldeas dándolle acceso a que a xente poida salir e estea comunicada. É imposible, as carreteras, salvo que leves un vehículo que teña tracción ás 4 rodas ou tipo 4x4, imposible movernos. O sea, a xente que vive nos pueblos está completamente aislada hoxe. A ver, ahora está algo transitable, pero a mañá, a primeira hora, cando pasei, non era imposible pasar. Non hai constancia oficial de que haxa aldeas illadas, pero o acceso é complicado a moitas delas, sobre todo nas zonas de alta montaña como Vilariño de Conso. Ademais, o 112 Galicia recibiu avisos de que varias persoas en concellos como Viana do Bolo, Monte de Ramo, Calvos de Randín ou Vilar de Barrio tiñan dificultades para sair das casas ou desprazarse debido á neve acumulada, pero tamén na Baixa Limia, en aldeas de Muiños, os equipos de emerxencia traballaron arreo. Sabemos que estamos en Galicia, os neumáticos ten que estar como ten que estar. Si te fixas en os neumáticos, son de neve, andando despacio e tranquilo, non tes problema ningún. Non coller carreteras que non sean principales e que sepamos que é completamente limpas, estar pendiente da DXT, que é a que realmente nos mantén informados de cales son as vías que están abertas. Centos de coches estacionados na beiravía da Nacional 120 no Alto de Fontefría, na Cañiza, convertido hoxe nunha pequena estación de montaña para gozar da neve. Para moitos é a primeira vez. É a primeira vez que ve a neve, entonces venimos a disfrutar un pouco. Gusta a neve? Contame. Sí. Hay que aproveitar o día, porque estes días poucas veces se repite. Bueno, esperábamos algo máis, pero bien. Sí, porque saímos dala, había 5 grados, digo, ui, e vamos. É a primeira vez que a ven eles, a nena non, pero os pequenos sí, encantada. A borrasca non causa agora problemas para circular polas vías principais da provincia. Con todo, a DXT mantén aínda a recomendación aos camións de non adiantar nalgúns puntos en que a neve invade a calzada. É bastante mellor do esperado, porque viñamos con un pouco de medo por o tema das neves estas que inesperadas, pero bastante ben, a verdade, moi tranquilo. Si hai dificultades para acceder a algúns pobos dos municipios de montaña, camiños por onde aínda non pasaron as quitaneves e custa atreverse se non é con cadeas ou vehículos todoterreo. As baixas temperaturas manteñen aínda unha boa capa de neve de entre 10 e 20 centímetros en cotas superiores aos 700 metros. Paisaxes brancas pouco habituais nestas latitudes. Unha boa ocasión para disfrutar dun día de neve sen ter que rodar moitos kilómetros. Pois as folerpas foron as protagonistas da xornada, pero tamén o vento e a chuvia que continuará caendo nas zonas de costa. Aí o litoral está en aviso laranxa, pero a Xunta volve a activar para mañá o aviso vermello na costa da Coruña e Lugo. Unha xornada que nos deixa imaxes impresionantes en a que se segue facendo un chamamento á prudencia. A borrasca Ingrid consolídase como a máis forte e consistente dende que comezamos o inverno. A
A cousa mellorou un chisco e o aviso xa pasou a laranxa. Aínda así, moita precaución, os accesos ao mar continúan limitados. A chuvia seguirá e pode ser que nas próximas horas aínda caia de maneira intensa. Día de quedar na casa, os máis valentes aproveitan a tregua que deixa a chuvia por momentos. Entón podes coller a bici un momento e podes ver pois o mar, que é moi bonito, o paisaxe. Sair de casa é complicado, mas logo é moi divertido. Es muy fuerte porque yo soy de Madrid, entonces es la primera vez que llevo algo así aquí en Coruña. Sí, pues muy bestia. As ondas de media andan sobre os 3 metros de altura, pero chegan a acadar os 7 e mesmo hai oleaxe con picos de 10 metros de altura en mar aberto. É precioso o mar en esta época, eu penso así. A mí eu bañome todo o ano, é o que máis me gusta. Me gusta el mar, la lluvia no me gusta. El mar está precioso siempre, cuando está bueno y cuando está como hoy, así enfadado, como le llamo yo. La verdad es que sí, lo que no me gusta acercarme mucho a la costa porque puede haber un pouco de peligro. Certo é porque Ingrid está nos deixando un espectáculo moi bonito, pero tamén perigoso. De feito, a Xunta acaba de activar para mañá de novo o aviso vermello no litoral das provincias da Coruña e de Lugo. Quedan suspendidas as actividades deportivas no mar, tanto federadas como do programa Xogade nos concellos afectados. Os efectos da borrasca Ingrid non só se notan en Galicia, senón tamén na maior parte do resto de España. Hai avisos en todas as comunidades autónomas, agás en Extremadura e a Rioxa. A neve afecta, sobre todo, o norte peninsular, deixando as maiores acumulacións en zonas do noroeste. Máis de 150 estradas están se vendo afectadas, 9 delas da rede principal. Para que non tivese que conducir, a neve, xo ben, foi un bo plan para este sábado, como guindarse en Zorra, ca muralla de Ávila de fondo. Ademais da neve, as chuvias, o vento e as baixas temperaturas seguirán durante toda a fin de semana. Unha muller foi asasinada en Málaga este mediodía. O presunto agresor é a súa exparella, que a coitelou no pescozo na súa vivenda diante dos 3 fillos menores e despois entregouse. A vítima, de 33 anos, estaba registrada no sistema Bioxen e contaba con medidas xudiciais de protección. Os veciños alertaron o 112 que cando se desprazou ao lugar atopouse a muller ensangrentada e tirada no chan. Non puderon facer nada por salvarlle a vida. Que tenía una orden de alejamiento y había pegado en la puerta, ella la había abierto y por lo visto dice que ha sido delante de los niños. Lo conocemos de aquí de toda la vida, ella era de fuera pero se ha pillado aquí y ha sido un palo muy gordo, vaya. A Policía Nacional liberou 15 mulleres vítimas de explotación sexual en Palma de Mallorca. A maioría das mulleres eran de orixe asiática e foran captadas por unha organización mediante anuncios publicados en redes sociais. A operación deixa 14 persoas detidas, 7 delas en prisión provisional. Quedou desartellada unha rede criminal que tiña as mulleres en condicións de escravitude, forzándoas a estar dispoñibles de xeito permanente para exercer a prostitución. Foi unha das vítimas quen acudiu á policía tras conseguir fuxir do local onde estaban retidas e explotadas. En Adamuz seguiuse a traballar todo este sábado na retirada dos trens sinistrados, mentres Renfe emitía hoxe un comunicado no que sinala que tivo coñecemento do accidente do Albia inmediatamente despois de que se producira. Segundo esta versión, a información foi remitida de contado ás autoridades sanitarias. En Adamuz traballouse intensamente este sábado na retirada dos trens sinistrados. Os vagóns máis danados foron transportados en grandes trailers e os que estaban en mellor estado puideron remolcarse. Mentres tanto, Renfe introducía unha nova referencia na cronoloxía do accidente. Nun comunicado asegura que tiveron coñecemento do choque do Irio co Albia de contado. Esa colisión produciuse ás 7 da tarde 43 minutos o domingo pasado. Ás 7:46 minutos, a interventora do tren Albia informa dun accidente grande. Pasaran 3 minutos desde o choque e a interventora comunicaba que se golpeara fortemente na cabeza e que non sabía onde estaba. 2 minutos máis tarde volve chamar para reiterar a importancia do accidente. Renfe sinala que informaron sen demora as autoridades sanitarias. Distintas testemunhas aseguran que a atención aos feridos do Albia se demorou case unha hora
porque nin a Garda Civil nin os primeiros efectivos sanitarios que chegaron a Adamuz sabían que había un segundo tren implicado. A ministra de Sanidade rexeitaba hoxe as críticas do PP e incidía na exemplaridade dos servizos de emerxencias. Este accidente ha sido una suma de complejidades y en este sentido yo creo que nos tenemos que sentir orgullosos y poner el foco en lo contrario, en la rapidez y la efectividad de nuestros sistemas de emergencias. A Comisión de Investigación de Accidentes Ferroviarios, a CIAF, determinou que o carril no que se accidentou o Irio xa estaba fracturado antes do paso do tren. Pois ben, hoxe a multinacional ArcelorMittal, fabricante de aceiro e responsable da remodelación desta vía, pedía agardar polo informe final do ocorrido antes de chegar a conclusións precipitadas. E mentres o servizo de Rodalíes en Cataluña quedou totalmente suspendido a primeira hora desta tarde despois de que funcionara moi parcialmente durante a mañá. O Goberno da Generalitat pedirá a mediodía esa suspensión total das liñas ata que se poida garantir unha seguridade total. Pouco despois dese anuncio producíase un novo desprendemento na vía R4 en Cerdanyola del Vallés. Trátase do terceiro episodio de caída de material e infraestrutura que xa estaba en revisión. Por certo, grupos de usuarios de Rodalíes pedían esta tarde que se reanudara o servizo nos treitos seguros. E grave incendio en Valencia. Hai un morto e 19 feridos. 5 deles foron trasladados a diferentes hospitais da cidade por inhalación de fume. O resto atendéronos xa no lugar. O lume xa foi controlado polos bombeiros. De regreso a Galicia, un home atrincheirouse na súa vivenda no centro da Coruña despois de disparar varias veces cunha pistola contra o edificio de enfronte. Foi o mediador da Policía Nacional quen o convenceu para que se entregase. A rúa estivo acordoada durante varias horas. O ruido dos disparos sorprendeu os veciños da rúa Vila de Cee, no barrio da Agradorzán. Ao parecer, foran efectuados por 2 homes que residen no número 16. Asiña se estableceu un forte dispositivo con diversos efectivos do Grupo Operativo Especial de Seguridade. Acordoaron a zona e impediron o paso aos transeúntes para evitar que alguén resultase alcanzado. Cerraron todas as calles para que non pasara nadie, porque corrían risco de que lle disparara, claro. Só que había unha persona trincherada que había disparado e que entón pois foi cando deixaron a todo o mundo que non pasara, porque evidentemente corría un riesgo pasar por ali. Parece moi mal, yo non pude ir para mi casa. Bueno, nosotros non pudimos ir para casa porque non nos dejaban pasar. Unha persona ya trinchada no edificio que había pegado un tiro, entón, claro, era unha cousiña xa de certa gravidade e dixen, bueno, vamos velo, pero bueno, isto é cousa casi do día a día aquí en Coruña. Un dos individuos saiu da vivenda ao pouco de chegar os axentes, pero o outro mantívose pechado no interior. A intervención dun mediador da policía logrou que se entregara arredor das 4 da tarde, logo de varias horas atrincheirado. O sea, yo ahora mismo estoy en shock. A ver esa magnitud de alguien que se cierra en casa y con un alma, no lo esperamos, de verdad. Coño, no, preocupante. Claro que sí. Coño, inseguridad. Segundo trascendeu, os disparos foron efectuados cunha pistola de aire comprimido. Ninguén resultou ferido e non se produciu ningunha detención. A policía mantén aberta a investigación para aclarar todo o sucedido. Un camión comezou a arder este mediodía cando circulaba pola ponte de Velle sobre o río Miño en Ourense. O condutor do camión tentou apagar as lapas cun extintor, pero foi imposible. 3 equipos dos bombeiros de Ourense achegáronse até o lugar, pero o lume espallouse a xiña e a cabeza tractora do camión quedou totalmente calcinada e tamén ardeu a parte anterior do semirremolque. Unha patrulla da Garda Civil realizou traballos de regulación do tráfico mentre se procedía á retirada do vehículo e á limpeza da vía. A prisión a muller detida o martes en Ferrol por delitos relacionados co terrorismo xihadista. Así ordeou a Audiencia Nacional. Estas imaxes que ven as deu a coñecer hoxe a Policía Nacional recollen o momento da detención nunha vivenda do barrio de Recimil. A actuación enmárcase nunha operación máis ampla, desenvolvida tamén en Cartagena, onde foi arrestada outra persoa. Están acusados de enaltecemento, adoctrinamento e financiamento do terrorismo. Segundo a investigación, empregaban as redes sociais para difundir propaganda do Estado Islámico. Un deles mantiña contactos con membros da organización en Siria e enviáballes diñeiro.
E a Policía Nacional tamén alerta sobre o envío masivo de correos electrónicos falsos a alumnos da Universidade de Santiago de Compostela. Os cibercarrachos reclamanlle aos alumnos un pago pendente da matrícula e lles mandan facer unha transferencia de 550 euros a unha conta bancaria. Os axentes recibiron xa varias denuncias. Agora traballan conxuntamente ca Universidade co obxectivo de identificar os delincuentes. A Policía Nacional recomenda aos usuarios verificar o enlace antes de abrilo e moito ollo cando o que se pide son cartos. Este sábado estivo marcado tamén polos exames do MIR, o que significa que moitos aspirantes a médicos residentes xogábanse o seu futuro inmediato. En Santiago de Compostela presentáronse case 2.000 aspirantes. A capital galega foi a única que acolleu os exames nesta convocatoria. Hai dispoñibles máis de 12.000 prazas entre as distintas titulacións. A saída houbo coincidencia en que a proba de hoxe non presentaba as dificultades da do ano pasado, que estivera marcada pola polémica. Creo que foi un pouco máis fácil que o do ano pasado e ainda así había algunha pregunta pois complicadilla. O ano pasado porque houbera moita polémica o que fora moi difícil, pero bueno, ainda así había algunhas preguntas que foron un pouco complicadas. Todo bien, sí, la verdad muy bien, muy contenta. ¿Era fácil? Sí, así. Sí. Se centraron mucho en atención primaria, le quixeron hacer un cariño. Non viña con moita expectativa, pero bueno, intentouse. Ao final é un exame largo, non tes moi claro, igual colles as últimas 10 preguntas que son o que mellor se te dá esa con a sensación de ter feito o mellor exame da túa vida é completamente falso, ou ao revés. Fabiola García, a conselleira de Política Social e Igualdade, visitou as obras do futuro Centro Integral de Autismo de Friol, no que a Xunta inviste 4,7 millóns de euros. O centro estará listo este ano e situará a Galicia como referente nesta materia. Contará con 48 prazas públicas e permitirá crear novos postos de traballo, favorecendo deste xeito o asentamento da poboación rural. A conselleira destacou a colaboración entre a Administración Autonómica e o tecido asociativo para seguir mellorando a vida das persoas con discapacidade. Gracias a esta colaboración entre administracións e entidades foi posible a construción deste centro residencial. Un centro residencial que pode dicir con total firmeza que non solamente vai a ser unha referencia aquí en Galicia, senón que xa vai a ser unha referencia a nivel nacional. Hoxe celébrase o Día Internacional da Educación e para conmemoralo, Alfonso Rueda visitou un dos polos creativos que hai nos centros escolares da comunidade. Ali reivindicou a excelencia da educación galega, que definiu como accesiva, inclusiva e adaptada á realidade. Visita do presidente do Partido Popular de Galicia a Facultade de Ciencias da Educación de Santiago para coñecer un dos 1000 polos creativos que puxo en marcha a Xunta nos centros escolares e que exemplifican, di Alfonso Rueda, a excelencia do sistema galego. Todo o que fagamos hai que intentar facelo o mellor posible, que se nos recoñeza e que o recoñezamos e que o queramos nós mismos, para que despois podamos ter ese recoñecementos e esa, por que non decirlo, admiración en moitas das cousas que facemos e tamén querer facelo como nós, que vemos cada vez máis fora de Galicia. Destaca o presidente entre as iniciativas que se copian a matrícula gratuita dende infantil ata a universidade ou o plan para regular o uso que fan os máis novos das novas tecnoloxías dentro e fora das aulas para conseguir, defende Rueda, unha educación adaptada á realidade e accesible. Non só accesible, tamén inclusiva, a máis inclusiva de España, gracias ás nosas políticas. Todavía temos que seguir, por suposto, mellorando nese sentido, pero creo que o esforzo que se está facendo para atender todo tipo de necesidades que se dan nas aulas é recoñecido non só polos índices de PISA, senón tamén polos resultados que estamos obtendo. Os polos creativos son aulas onde o alumnado aprende a solucionar retos e deseñar e que buscan impulsar vocacións tecnolóxicas. Primeiro Consello Nacional do Bloque Nacionalista Galego neste ano e a portavoz nacional criticou a sentenza de Angrois. Dixo que provoca máis dor ás vítimas e resulta moi perigosa porque instaura a impunidade no Estado. Ana Pontón denunciou tamén o papel que está a levar a cabo a Unión Europea como mediadora internacional. Acusou a Unión de sumisión total aos Estados Unidos. Asegura que estamos nun momento de progresión imperialista sen que ninguén poña freo. E mentres faltan recursos para o importante, para a vivenda, para a sanidade, no Estado español só no último ano o gasto militar superou os 33.000 millóns de euros. Foron 10.000 millóns de euros máis que o ano anterior.
A UPG, unha das organizacións con maior peso interno no BNG, enviou o seu apoio público ao Partido Comunista de Vietnam con motivo da celebración do seu Congreso Nacional. O Partido Comunista goberna Vietnam baixo un sistema de partido único, sen pluralismo político nin alternancia, e exerce o control efectivo sobre o Estado, as institucións e as forzas de seguridade. E a este apoio referiuse a Secretaria Xeral dos Populares Galegos nas redes sociais. Paula Prado denuncia que a UPG está a tenderlle a man a un goberno autoritario que, engade, deixa moito que desexar en canto a protección de dereitos humanos. Prado fala de colaboración bilateral entre as dúas organizacións. En o exterior, axentes federais matan a tiros a un home en Minneapolis. É o segundo incidente deste tipo nun estado marcado pola crise xerada pola política migratoria do presidente Trump. O gobernador do estado cualificou o caso de repugnante e pediu a retirada inmediata dos axentes, dixo, violentos e sen formación. A administración Trump deféndese e indica que o sospeitoso ia armado cunha pistola e 2 cargadores. En paralelo, Donald Trump ameaza a Canadá con aranceis do 100% se chega a formalizar os acordos comerciais con China, que está negociando. O presidente dos Estados Unidos reitera así as fortes diferenzas co primeiro ministro canadense, Mark Carney, que foi especialmente crítico con Trump no foro Davos hai unha semana. Canadá existe grazas aos Estados Unidos, dille Trump nas redes sociais. En Abu Dhabi viviuse hoxe a segunda reunión das negociacións para acadar a paz na guerra da Ucraína e o primeiro encontro a 3 bandas entre os Estados Unidos, Rusia e a Ucraína. As negociacións entre as 3 delegacións en participación dos presidentes Donald Trump, Volodymyr Zelensky e Vladimir Putin tiveron continuidade nesta xornada nos Emiratos Árabes Unidos. Foi despois dun primeiro encontro que non serviu para chegar a ningún pacto, pero que tampouco fixo a ningunha das partes retirarse das conversas. Щогодини доповідають мені українські представники. Вони зараз знаходяться в Еміратах. Там сьогодні українська, американська та російська делегації. Була вже розмова важлива, бо давно не було таких тристоронніх форматів зустрічі. Говорять про параметри закінчення війни. A pugna polo Donbass é o principal escollo para chegar a un acordo. Rusia exixe que a Ucraína retire as súas tropas deste territorio actualmente controlado na súa gran maioría por Putin. As negociacións celebradas a porta pechada e con máximo hermetismo levanse a cabo en Abu Dhabi, lonxe da Unión Europea e sen contar con ela. Mentres, un novo ataque masivo de Rusia deixaba unha persoa morta e 4 feridos durante a pasada noite en Kiev. O ataque tamén deixou sen calefacción uns 6.000 edificios da capital. Á espera de que poida chegar a algún acordo, as tropas ucraínas adestraban en condicións de frío extremo preto de Kharkov. En Venezuela, a presidenta Delcy Rodríguez cifrou en 626 os presos políticos escarcerados nas últimas semanas. Ademais, comunicou que lle vai pedir de contado á oficina do Alto Comisionado da ONU que verifique a lista dos liberados. A mandataria criticou os cuestionamentos de ONGs e familiares dos presos, aos considerar que manipulan ca mentira. Mentres, o Observatorio Venezolano de Prisións indicou que foron excarceradas persoas que non figuraban en listas previas e que faltan 780 presos por liberar. Ya han sido excarceladas 626 personas privadas de libertad. Hay sectores antipolíticos que no han entendido el momento. Hay sectores que persisten en manipular y maniobrar. De volta a Galicia, detido en Narón, o dono do taller onde 3 persoas resultaron intoxicadas por monóxido de carbono. O propio dono tivo que ser trasladado ao hospital con queimaduras nas mans. As outras 2 persoas esvaecéronse, pero recuperaron a consciencia minutos despois. O home estaba en busca e captura por unha reclamación xudicial. Os valores de CO2 do negocio triplicaban o límite co que se pode perder a consciencia. Os bombeiros foron alertados polos veciños que viron saír fume dun baixo e de outro local onde se almacenaba madeira. Arderon varios enseres. E a cara amable da neve está en Pedrafita do Cebreiro, onde o manto branco é un auténtico atractivo para os que queren gozar deste fenómeno meteorolóxico, lanzar unhas bolas ou deslizarse en zorra. O lugar, situado ao carón de Autovía 6, reúne cada vez que neva a moitos visitantes.
O frío non desanima aos visitantes que se achegan ata Pedrafita para gozar da neve. Hace frío, pero se gusta, es muy agradable pasar el día aquí, el paisaje es precioso. Vimos de Meis, viñamos buscando a neve e topámola. Estábamos en Lugo, aburridos, y vinimos. Situado a poucos metros da autovía, este municipio que fai fronteira con Castela León atrae sempre a moitos visitantes. Venimos con los críos para que vean la nieve, que hace un par de años que no la ven, y venimos de Ponferrada a echar aquí un rato a la mañana. Está muy bonito y hay muchísima nieve y venimos a aprovechar la mañana a ver si luego podemos bajar. Espectacular. Ha sido una nevada muy potente, no esperábamos que hubiera tanta nieve, vimos que había aviso, de hecho teníamos un poco de miedo porque decían que las carreteras podían estar cerradas, que el paso estaba restringido para camiones, pero estuvo perfecta, toda la autovía perfecta, el acceso muy fácil, la quitanieves ha pasado varias veces y nada, animamos a toda la gente que suba a jugar con la nieve, que está bellísimo. O acceso a Pedrafita está limpo. A neve converte o lugar nun parque de atraccións. Vou a xogar coa miña familia e vou a pasar moi ben. Estamos tirándonos en trineo. Tirarme por el trineo, hacer el ángel. Estaremos por aquí, haciendo unos muñecos con los trineos y los niños. Y si podemos tomaremos algo o siempre me llevo una empanada de ahí. A Pedrafita atractivos non lle faltan. Os primeiros altos e atranques deste entroido puideron escoitarse esta tarde en San Miguel de Sarandón, en Vedra. Ali chegaron os xenerais do Ulla e mailos correos que percorreron durante estas fins de semana 8 concellos da zona que manteñen a tradición entroideira. O temporal amainou e os xenerais puideron lucir os seus tricornios e lanzalos vivas, casa por casa. Acompañados de coros e comparsas, remataron a tarde ca escenificación dos atranques, onde lle deron un repaso á actualidade local e o rexouveo veciñal. O entroido máis longo do mundo de Xinzo de Limia xa comezou, pero estas son imaxes do ano pasado. Esta noite, ás 12 en punto, o reloxo da Praza do Concello marcaría o inicio do entroido na Limia, pero non será posible velo. Suspenderon o petardazo por causa do temporal. O que si veremos mañá é a xoldra e ledicia do Domingo Fareleiro, unha das imaxes máis icónicas do entroido ourensán que rematará dentro dunhas semanas co Domingo de Piñata. O de Xinzo é o entroido máis longo da península. Todo preparado para a entrega dos premios Feroz deste ano. A cerimonia ten lugar en Pontevedra, no Pazo da Cultura Galega, reunindo aos máis destacados do cine e series nacionais. Entre as nominacións hai varias películas participadas por esta casa, pola Televisión de Galicia: Rondallas, Romería, a película de animación de Corado e Filmei, Paxaros voando. Tamén pendentes da longametraxe Sirat, de Oliver Laxe, que conta con 7 nominacións. Nominados tamén varios actores galegos, como Mario Casas e Luís Taera, e os guionistas Fran Araujo e Pepe Coira. Ben, pois xa saben que toda esta información, o que vimos neste telexornal e moito máis, como sempre, actualizado minuto a minuto na nosa páxina web en g24.gal. E agora o que chegan son os deportes con Irene e o Celta, que xoga mañán a Noeta. Sí, o partido que pecha pros celestes unha semana máxica da clasificación para a seguinte fase da Europa League. De seguido estamos coa previa deste encontro de Anoeta.